Ola a todos, hoxe imos a tratar o apartado número 4 do noso tema que se titula As paisaxes naturais. Entón, antes de comezar coa explicación deste apartado, temos que entender moi superficialmente a que nos referimos cando dicimos unha paisaxe natural. Esta non é nada máis que a visión resultante de a combinación de varios factores naturais do medio físico, como pode ser a vegetación, o clima, que o vimos nos anteriores apartados, o relevo, o tipo de solo, é dicir, o tipo de chan que temos, como está formado, ou incluso a fauna que imos encontrarnos nesa zona. Entonces, todos estes factores combinados acaban formando unha visión concreta. E para ser tamén considerada natural debe ser unha evolución que esa paisaxe tivo evidentemente de maneira natural, o que quere dicir sin ningún tipo de intervención humana de por medio. Exemplos son as imaxes que tedes na diapositiva, a vosa esquerda, o paisaxe desértico, no centro unha paisaxe de selva ecuatorial ou a vosa dereita unha paisaxe de montaña ou alta montaña, como querades entender. Entonces, coñecendo xa de forma máis individualizada estos factores que interveñen nas diferentes variedades de paisaxe, temos en primeiro lugar o clima. O clima é o factor máis importante que vai a supoñer un cambio nunha paisaxe. É dicir, é a ferramenta, o factor que máis variedade de paisaxes vai poder chegar a crear, principalmente porque modifica un pouco o tempo, os fenómenos atmosféricos que se van a producir nese territorio. Por exemplo, é o que condiciona se a temperatura é máis ou menos baixa, se a amplitude térmica é moi contrastada ou menos contrastada, se nese territorio chove máis ou chove menos, é dicir, as precipitacións. Todo eso, en conxunto, genera ou ben unhas características para crear, por exemplo, unha paisaxe desértica, se apenas chove, a amplitude térmica é moi amplia, é dicir, moito calor de día, pero moito frío de noite, ou na outra imaxe que temos na diapositiva dun bosque caducifolio, típico, por exemplo, que podemos encontrar na nosa región de Galicia, cando as temperaturas son suaves e, evidentemente, as precipitacións son moi altas. Como vedes, os cambios son totais e só depende de un factor, o clima. Por eso dicimos que é o máis importante de todos. Pero non o único. Como, por exemplo, tamén nos encontramos co solo, co tipo de chan que nos imos encontrar, que de novo vai a ter unha influencia sobre a vegetación que nos imos encontrar nese territorio, así como na erosión do relevo, dependendo, en primeiro lugar, da estrutura dese solo, se é un solo máis rochoso ou máis brando. É dicir, se nos encontramos máis pedras no medio da terra ou é un terreno con máis pó, que é máis fácil de roturar, de desfacer, de excavar, onde apenas hai pedra de por medio. Casi todo terra miúda. A composición tamén é importante, como se é un terreno calcario, un terreno areoso ou un terreno arxiloso. Isto último, por exemplo, é de vital importancia para crear diferentes paisajes, porque se chove nun terreo areoso, esa auga é rapidamente filtrada, o que vai en beneficio da vegetación. En cambio, nun terreno arxiloso, esa auga, a arxila é máis, como dicilo, máis aillante, é máis... e non absorbe a auga, non? Entonces, eso provoca que se generen terrenos pantanosos onde esa auga non se filtra a terra e, polo tanto, non poden crecer a suficiente vegetación posible. Ou tamén nos podemos encontrar diferentes nutrientes, non solo para que crezcan algún tipo de vegetación ou outro tipo de vegetación. Se continuamos, o relevo é outro factor bastante importante na configuración de paisaxes, que vai influir directamente de novo a vegetación, pero tamén ao clima. Por exemplo, en zonas de alta montaña, é dicir, onde a altitude é bastante alta, zonas elevadas, isto modifica a temperatura. Canto máis alto, máis frío. E ao mesmo tempo, canto máis alto, menos precipitacións, menos choiva. Por eso, nas montañas máis altas, no seu cumio, non nos encontramos ningún tipo de árbol, como moito matozos ou erva común, erva salvaxe.
Tamén nas zonas de pendente, é dicir, se nos encontramos un relevo moi pronunciado, con moita pendente, tamén é extraño encontrarnos árbores, vegetación crecida sobre ela pola dificultade de fixación ou de drenaje da auga que vai ter nese territorio. Por exemplo, se unha zona é moi empinada, está chovendo moito, esa región non vai a absorber esa auga. O que vai a pasar é que se vai a crear unha riada que vai a atravesar toda esa ladeira ata chegar a unha zona llana. E aí sí que se vai producir a absorción da auga. Entonces, na región empinada non vai ter a suficiente auga para crecer a vegetación. E, por último, tamén o relevo pode actuar como unha especie de barrera climática. Por exemplo, puxemos a imaxe dos Estados Unidos, aí no inferior da esquerda, onde vedes como no lateral esquerdo está como máis amorronado. Iso quere dicir que é unha región de montaña, primordialmente. Pero vedes como esa zona que justo está pegando ao oeste, onde tendría que estar o Océano Pacífico, é moi desértica. O marrón, a parte de montañoso, significa moi desértico. Entón, o relevo aquí está nos indicando por que esa región é desértica, pese a que teña que estar nun clima templado, máis ou menos está a altura de España, Estados Unidos, e ao mesmo tempo está ao lado do océano, o que lle provoca que teña moita humidade. Que é o que está acontecendo aquí? Que as montañas son tan altas que frena como unha barrera, impide que o vento traslade a humidade do mar, do océano, á llanura, é dicir, ao territorio estadounidense do oeste. Entonces eso provoca, neste caso a región de California, sexa totalmente desértica. Se continuamos, outro factor importante vai ser a vegetación. E a vegetación, ao fin e ao cabo, condiciona a fauna que nos imos encontrar no paisaxe. Condiciona tanto a fauna herbívora, pero ao mesmo tempo a carnívora, porque a carnívora aliméntase da fauna herbívora. Por exemplo, nunha selva non nos imos encontrar ovellas. Igual nos encontramos jaguares, monos, panteras, o que sexa, pero unha ovella necesitamos unha pradeira. Ou, outro exemplo máis paradigmático, os osos panda. O oso panda aliméntase de bambú, polo tanto, non ten ningún sentido que nos encontremos a un oso panda nun bosque de carballos e de castiñeiros, porque non está adaptado a ese entorno. E, por último, xa a modo de colofón, tamén temos o factor da fauna. A fauna tal vez sexa a que menos condiciona o paisaxe, pero ainda así condiciona, porque os animales construen cousas no seu medio físico. O maior exemplo que se me ocurre, por exemplo, son as nutrias, que crean unha especie de encoros nos ríos, que cambian o caudal dos ríos ou simplemente modifican a imaxe. Bien, entonces comprobamos como coa combinación destes 5 factores podemos lograr unha gran variedade de paisaxes que se distribúen ao longo de todo o noso planeta. As cales podemos diferenciar, categorizar máis ben, en 4 tipos. O clima frío, o clima cálido, o clima temperado frío e, por último, o clima temperado cálido. Por poñer subcategorías dentro destas categorías, por exemplo, na paisaxe fría, como vedes no mapa, encontrámonos a paisaxe de tundra, a paisaxe de taiga, a paisaxe de deserto polar, entre outras. Ou nas paisaxes cálidas, a paisaxe de sabana, a paisaxe de deserto cálido, a paisaxe de selva tropical ou a de selva ecuatorial. En canto a paisaxe temperada fría, pois encontrámonos a paisaxe que temos en Galiza, que son a dos bosques caducifolios, ou desertos continentais ou estepas continentais. E por último, a paisaxe temperada cálida, encontrámonos outro clima moi común en España, que é o bosque mediterráneo, ou outros moi comuns de China, como o bosque de laurisilva. Imos a falar agora das paisaxes naturais de España. E hai que dicir que o mesmo nome que acabo de pronunciar, paisaxes naturais de España, ten certa trampa, porque o certo é que España, e tamén Europa, España non é ninguna excepción, conta con moi poucas paisaxes naturais, porque a maior parte delas xa están humanizadas simplemente polos miles e miles de anos que o ser humano leva asentado nesos territorios. Entonces, España, igual que o resto de Europa, igual que calquera outra zona civilizada, quedan moi poucas zonas non deshumanizadas, é dicir, poucas paisaxes naturais conservamos en España. Pero das que conservamos, así como das que están humanizadas,
hai que dicir que España conta cunha amplia variedade paisaxística, principalmente polo clima que o está condicionando. Se ben España está nunha zona máis ou menos intermedia nos climas, é dicir, a nos corresponde o noso clima temperado, é certo que estamos nunha región un pouquiño máis ao sur. Entonces estamos a medio camiño entre ese clima temperado e o inicio do clima cálido cun clima máis, digamos, subtropical, dándonos a través da fusión de varios factores, como pode ser a latitude, a distancia do mar e a altitude, factores que vos xa estudastes no apartado número 2 de que é o clima e como influe no territorio, pois dan climas como o oceánico, o continental, o mediterráneo, cal me queda, o subtropical ou o clima subdesértico que incluso temos en España na región de Almería. Entonces, empezando un por estos factores para comprender por que en España é tan variada a súa paisaxe, a primeira das que imos a falar é a latitude, é dicir, a posición que ten España, a distancia que ten España con respecto ao Ecuador. Como xa dixemos, España pertence ao hemisferio norte, a diapositiva está mal, que estou lendo agora e pon hemisferio sur, olvidade por deso, e un pouquiño máis abaixo. Entonces, esta latitude máis preto do subtropical provoca que teñamos regións máis temperadas frías e outras regións máis temperadas cálidas. Entonces, imos encontrarnos con zonas amplamente calurosas e con escasas choivas, como por exemplo a estepa de Alicante, que tedes aí a imaxen, ou zonas cunha temperatura máis suave e con abundantes choivas, como por exemplo ese bosque de Cantabria da imaxe da esquerda. Outro factor ultra importante é a distancia do territorio que estamos mirando con respecto ao mar. É que España, a Península Ibérica é unha península, entón está completamente rodeada por mar. E isto solo influe aos territorios da cornisa, aos territorios do litoral. Por que? Porque, volvemos a insistir, o océano, o mar, a grande masa de auga suaviza as temperaturas e incluso lle genera máis humidade e fai que chova máis. Pero que ocorre? Que a Península Ibérica ten unha peculiaridade no relevo, que se vos fijades no mapa, onde aparecen esas enrugas, son montañas. Entón, esas montañas principalmente distribúense rodeando toda a península. Entón, como expliquei antes con Estados Unidos, esas montañas actúan como unha especie de muro de contención que basicamente frenan a influencia do mar, entonces provocan que a zona do interior de España sexa moito máis seca e as súas temperaturas teñan unha maior contraste. Xa non temos ese mar que suaviza as temperaturas, entonces polo día ou polo verán podemos alcanzar unhas temperaturas moi calurosas, mentres que no inverno ou pola noite temperaturas moi frías, moi baixas. O seguinte factor que nos interesa agora é a altitude. Como xa dixemos, a altitude afecta moito a temperatura ou as precipitacións, e en España especialmente porque, aínda que non o parezca, é o segundo país de Europa cunha altitude media máis alta, principalmente porque estamos formados por a maior parte da extensión de España é unha meseta, e as mesetas son, aínda que son planicies, están elevadas a 500 metros sobre o nivel do mar. Entonces, isto aumenta moito a altitude media de España, entón fai que certas regións, especialmente os climas de alta montaña, teñan unhas precipitacións máis baixas e unhas temperaturas máis baixas. Como vemos, estes factores acaban generando moitos tipos de paisaxes, máis ben moitos tipos de climas, e eses climas acaban generando moitos tipos de paisaxes, como poden ser paisaxes temperadas frescas, como o clima oceánico, no norte principalmente da Península Ibérica, ou o clima de montaña nas regións con maior altitude, ou paisaxes temperados cálidos, como o clima mediterráneo en toda a costa que mira cara ao mar Mediterráneo, o clima continental, que é ese clima que é máis seco e con temperaturas máis contrastadas, principalmente porque está encerrado no medio de España, entonces a humidade do mar non lle chega, ou mismo o clima subtropical, neste caso xa mirando fora da Península Ibérica, centrándonos nas Illas Canarias. E este clima, a súa explicación simplemente é que a latitude é cálida, é dicir, xa non está no clima temperado, está no clima cálido porque está moito máis preto do Ecuador. Entón, ata aquí o apartado de hoxe, e vémonos na próxima. Agur!